senda reaccionaria de aniquilar as políticas públicas de vivenda e mesmo tamén dar unha saída, como lle pedíamos onte ao señor Puig e ao señor Feijóo, de dotar a estes orzamentos dunha lei de segunda oportunidade na que se permitira a posibilidade de que, en caso de insolvencia, as familias, as persoas que quebraran económicamente tamén foran rescatadas, como se está a facer non só coa grande banca, señor Pombo, senón mesmo tamén con as empresas enerxéticas e mesmo tamén con outras grandes multinacionais que son receptoras de ingentes cantidades de recursos públicos. Na mentras isto, como digo, non é posible porque o Partido Popular nega a realidade de intervir no mercado, non solo sin lugar a dúbidas, pero tamén de favorecer políticas tributarias e políticas que activen a prioridade, non? De defender as persoas que perden seguramente o único que les queda, que é un teito. Pero máis grave de todo isto é que efectivamente o Partido Popular está consolidando o seu fracaso. Cando nos falaban a bombo de propaganda e a bombo de titular que iban a poñer a favor das persoas que o precisasen de 500 vivendas para evitar os despoxos, pois vemos cal é o resultado. 33 vivendas e absolutamente nada máis. Por tanto, o titular é que o Partido Popular fracasa na súa política de protección aos máis febles. E non somente fracasa, senón que se nega a actuar para garantir un dereito humano, un dereito fundamental, como é termos, dereito á vivenda, que en esa lectura restricta que fan do texto constitucional só entenden que hai unha defensa da propiedade privada e que eles entenden, ademais, señor Pombo, que non ten límites. Pero os tribunais xa falaron e nos dixeron que mesmo a propiedade privada ten límites e que está suxeita ao interese social e ten que respetar os dereitos fundamentais e fala claramente dese artículo 10, que é o artigo justamente que fala da dignidade, que tamén está en pena a Constitución, ainda que o Partido Popular parece que nese caso non aplica ou non defende o texto constitucional. Tamén creo que esta iniciativa é moi acaída, señor Pombo, porque mañán mesmo estos desafiuzamentos do noso país vaise manifestar nas rúas do noso país para denunciar a política de represión masiva do Partido Popular frente aos compañeros e compañeras que están a defender os dereitos fundamentais como o dereito á vivenda ou mesmo como se estivo facendo nestes días na cidade da Coruña, que non solamente non son valorados polo Partido Popular, senón que son directamente perseguidos pola acción do Partido Popular. Temos aí o exemplo do bombeiro de Roberto Rivas, que non solamente non foi premiado pola Xunta de Galicia, senón que foi perseguido e sancionado polo Partido Popular porque o seu exemplo podía cundir e convertirse nun auténtico perigo para a nosa sociedade. Por tanto, sin lugar a dúbidas, claro que imos a apoiar esta iniciativa nos 4 puntos, tamén en elementos sustanciais da mesma e en que seguimos nas mesmas. O Partido Popular sigue vulnerando as directivas europeas. Non mudaron a legislación segundo a última sentenza que se ten dictado en xullo deste ano. Non é normal que nun país democrático, como se di, non se permita, como fixo o señor Rajoy, que podamos recurrir en apelación cando as pretensións dos demandantes señan desestimadas. Pero é tamén anormal que non se incorpore a moratoria sin ambaxes que pedían máis de 1,5 millóns de persoas no conxunto do Estado e non é normal, ademais, que non se incorpore a nosa legislación a dación en pago con carácter retroactivo. E non é normal que esta non seña unha acción prioritaria para o conxunto da Xunta de Galicia. Por tanto, señor Pombo, claro que imos a apoiar esta iniciativa, e remato, señor presidente, sobre todo porque despois de ter publicado o Consello Xeral do Poder Xudicial os últimos datos no que atinxen a Galicia, pois vemos como o número de despoxos neste trimestre, señor Pombo, sigue increscendo. Por tanto, o titular é o Partido Popular deixa a xente sin teito e masacra as poboacións, eso sí, con armas pacíficas.